Bueno, a mí me dá a impresión de que sí, non? De que parece que todo o mundo dá un pouco por feito que ao salir os equipos de Madrid, entrar os cántabros, entrar o filial do Valladolid, o do Burgos e tal, que pode haber algo menos de nivel, pero non estou convencido de todo, non? Porque creo que o Zamora, que non estaba o ano pasado, vai ser un gran equipo, o Avilés se reforzou francamente ben, as referencias que teño do Valladolid, do filial, tamén son moi boas, a propia Torrelavega que nos visita o domingo tamén, así que eu creo que hai que ver como arranca a Liga, empezar a ver os seus primeiros partidos e facernos unha composición de verdade de cal vai ser o nivel, pero non creo, teño a impresión de que non vai a ser moi inferior ao do ano pasado. Bueno, califico de moitísimo traballo, non? Fixemos máis de 30 sesións de adestramento, 8 partidos, moitas sesións dobles durante varias xornadas, un pouco todo buscando que con 12 incorporacións había moito traballo por diante para facer, non? Para crear unha idea de xogo clara, moitos mecanismos que hai que traballar de novo, con futbolistas que veñen de diferentes equipos, de facer diferentes cousas en outros sitios. Entonces a califico como de moitísimo traballo, non? Creo que é satisfactoria porque a progresión do equipo creo que foi importante desde que empezamos, pero, repito, con moitísimas horas de traballo, con moito adestramento e con moita planificación, non? Pensando en chegar o mellor posible a este primeiro partido. Ver a diferentes futbolistas entre sí, a diferentes futbolistas en varios postos tamén distintos, un pouco todas as probaturas que che permite facer a pretemporada, non? E sobre todo cando tes 12 futbolistas que chegan ao plantel, o típico, non? Aproveitas esos partidos para velos en diferentes posicións, para ver diferentes interrelacións, digamos, entre eles mesmos, e sacar as conclusións que podes sacar durante todo este traballo que facemos. Diferentes posibilidades dentro da idea xeral, pero a idea xeral non creo que vai a cambiar, non? Vamos a intentar ser un equipo outra vez que consiga ter a iniciativa, un equipo que sea atrevido en ataque, que sea tamén moi competitivo cando non ten o balón, que teña moita fame por recuperalo pronto. Son todos eses signos, digamos, ou esas características que creo que o ano pasado quedaron moi claras dentro do equipo e que vamos a manter, e se podemos melloralas e perfeccionalas, pois mellor. Nos dan un pouco de todo, non? Eu creo que volve a ser un equipo, a sensación que teño é que é unha plantilla equilibrada, con futbolistas que poden facer varias posicións, tal vez un poquinho máis profunda, non? No sentido de, non tanto por número, pero sí porque os xogadores teñen un pouco máis de experiencia dentro desta categoría, os que xa tiñamos, por suposto, pero os que veñen tamén, similar en ese sentido de que se poda participar en varias posicións moi bo futbolista, que se poda traballar en diferentes sistemas, buscar esas alternativas que creo que nos deron moito resultado o ano pasado. A mí me gustaría que fora un equipo recoñecible, que se identificase enseguida que tipo de equipo somos, que queremos facer, e sobre todo que compitamos, que sea un equipo que compita sempre, non? Da igual o campo, da igual o rival, da igual o resultado que se dé durante o partido, que sexamos un equipo recoñecible, un equipo que queira ganar sempre en todos os sitios, despois o fútbol nos pondrá, e os rivales nos pondrán donde nos toca. Non son moito de falar de obxectivos, non? Porque o fútbol demostra que a mellor partes con unha idea, non sei, os 2 meses, pois é unha idea totalmente diferente, non? Creo que a experiencia do ano pasado nos ten que servir, non? Pensábamos en lograr a permanencia e estuvemos a punto de xogar o playoff de ascenso, non? Entonces, creo que temos que ir cada partido, a todos os partidos, repito, que a intención de gañalos, e despois, a propia Liga nos vai a poñer onde temos que estar, non? Pero creo que a base fundamental é consolidar o club dentro da segunda red, non? Eu solo o noso segundo ano, non volvernos moi tolos con certos obxectivos que creo que hai que ir conseguindo domingo a domingo, non? O principal é consolidar o club aquí.
Sí, sempre quedan, bueno, sempre os hai, os vai haber durante a temporada tamén aspectos que sempre tes que mellorar e que tes que pulir, vindo dunha pretemporada todavía máis, non? Dunha pretemporada, bueno, na que nos marcamos uns objetivos moi claros en canto a xogo, en canto ao que queremos facer, pero, bueno, despois sempre está aí a competición na que o resultado xa é digamos, o que todos vamos a buscar e o que temos que conseguir, non? E iso sempre tamén mediatiza un pouco o que vai a facer o equipo. O que pasa que, bueno, para alguén como a min, que creo que primeiro é o que faz e despois é o resultado, pois vamos a ver se seguimos mellorando no que facemos e conseguimos mellores resultados. Creo que Zamora, Avilés, Valladolid B, Coruxo, eu creo que son 4 dos que van a estar aí arriba, seguro. A semana previa de empezar a Liga sempre é un poquinho diferente, non? Xa se nota, bueno, que hai ese obxectivo aí diante de empezar a competición oficial, xa non son amistosos, xa todo o mundo ten, digamos, o punto de mira no domingo, non? Os futbolistas, por suposto, pues, esperando empezar a Liga pois xogando ou ver cal é o rol do primeiro partido. Bueno, eso sempre dá un plus de ritmo, de intensidade, de ganas de que chegue o domingo, que se reflexa pois, en todas as sesións de adestramento. Estamos todos, ou están todos dispoñibles, aí hai bueno, esa fase de recuperación de Agullón nada máis que está fora do grupo, o resto van a estar dispoñibles para o domingo. Bueno, os vexo animados, con esas ganas de partido oficial, de empezar a competición, pero, bueno, se respira bo ambiente de traballo, é moita ilusión, eso é o que polo menos percibo eu. Si, Ander chegou con as molestias importantes do final da tempada pasada, e preferimos, bueno, ser un poquinho cautos, un poquinho conservadores con el durante a pretemporada, pero chega para estar na convocatoria e para participar no partido si o necesitamos, o sea que, bueno, creo que acertamos, non? No sentido de non apuralo e apretalo para xogar partidos de pretemporada, senón para que ele estuvera ben recuperado. Bueno, e chega esta primeira xornada con opcións de estar na convocatoria e incluso de xogar o partido, non? O primeiro que temos que ter é a personalidade suficiente para defender todo eso que estamos traballando durante un mes e medio no primeiro acto, vamos a dicir así, non? Da película. Ser nos mesmos, xa desde o primeiro día, que se vexa claro o que queremos ser e o que queremos facer, despois competir, claro, hai que competir e competir para gañar. Como todos os primeiros partidos de temporadas, eu creo que son complicados no sentido de que esas ganas, esa fame de competición a veces fai que, bueno, os equipos non se mostren de verdad como son no xogo, que xa máis imprecisión, máis tensión, bueno, porque o debut sempre é complicado, non? Entonces, bueno, espero que nós sexamos capaces de deixar eso un poquinho aparte e que nos centremos nos aspectos do xogo que creo que nos van a vir moi ben para poder empezar gañando, non? Deixar un pouco ao lado esa tensión, esas ganas, esa fame, manexalas ben e poñer realmente o fútbol, que é o que nos vai bueno, o que quero eu que nos leve a sumar a primeira victoria. Supoño que xa nos tendrán máis controlados, nos tendrán máis respeto, bueno, despois está claro que hai que ganalo no campo, non? Pero de entrada non eres o desconocido do grupo, todo o mundo sabe o que este equipo fixo o ano pasado, a clasificación que conseguiu, a min xa me chega tamén por medios cántabros e demais que, bueno, que hai certas precaucións, porque estas cousas tamén pesan, claro. Bueno, un rival ben organizado, que quere xogar a fútbol, que ten, bueno, 2 ou 3 futbolistas para min de moi bo nivel, non? Mediavilla, Javi Cobo, Tobar, bueno, futbolistas importantes que virán con esa ilusión que todos temos cando debutas na categoría ou volves despois dun ascenso, bueno, que estou convencido de que vai ser un partido moi nivelado e complicado para empezar a Liga. Bueno, un pouco por nome, pois sempre hai futbolistas que por de onde veñen, non? Ou por a ascendencia que poden ter dentro do plantel podríamos nombrar, pero creo que na primeira xornada o importante vai ser saber que quere facer o equipo, non? O equipo que tes enfrente.
Eu estou convencido de que vai ser un equipo moi competitivo, polo que teño, polos informes que teño, polo que me comentan a nivel individual dos futbolistas. Bueno, vamos a ver como responden a competición, como que é a interrogación que temos que responder todos, non? A cousa é o que temos agora e outra cousa é depois como competimos. Sí, a ver, para nós o ano pasado un debut fora da casa con un histórico da categoría, non? Debutando, pois non era sinxelo, ainda encima empezamos con aquel partido en inferioridade numérica no primeiro tempo, acabou con un resultado abultado que, bueno, que en aquel momento nos podía facer dano, pero creo que o equipo estuvera ben. Creo que para este tipo de situacións é mellor empezar na casa, non? É dicir, se teño que escoller, prefiero empezar como local, sentirte, pues, bueno, máis a gusto no medio que dominas, ca túa xente. Bueno, vamos a ver se somos capaces de empezar ben, non? Facendo as cousas ben, xogando ben ao fútbol e gañando. Xa hai ese gusanillo, non? De que xa non é un partido amigable, non é, bueno, todo relaxado como un pouco na pretemporada, senón que xa hai puntos en xogo, a nosa xente con nós, ganas de empezar ben.